Continuamos en Land Rover. Hoxe é un día especial, bonito, agradable, xa o viron antes, pero recibir neste plató a un fenómeno da naturaleza, un tipo de corazón que nos fai disfrutar a todos e xa é un histórico, un clásico nas nosas casas. É un placer que veña pintar a mona a Land Rover e como ven, ademais, Manuel Manquiña! Este público e non que vai ao telexornal. Caramba! Que maravilla, Manuel Manquiña, que guapo estás. Merece o programa, merece o presentador, merece o conductor. Tío, que estás guapísimo. Porque estamos na nosa casa, Comprache Roberto. un traxe, estás delgado, condenado. Eu estou gordo como un bazuncho, me estás cago ben, en la mar. Dá justo verte. Eu estou delgado, ti estás forte. Oye, son de hueso ancho. Como dicía aquilo que dicía Isi, que lle dicían á señora, eu estou moi completa, e dice, completa son as hamburguesas e enciclopedia, estou gorda como unha vaca. Era eso que dicía Isi. Gracias por vir, rímonos no piso de Land Rover. Sí, sempre. Aparte non nos fomos do guión, nada. Chupei un dedo a tua muller, Sí, chupei unha unha nécora, regalei unha mampara. Oye, eso de que lle chupaches a nécora só máis forte. Chupei un dedo. Ah, vale. Manuel Manquiña, que anda por aí, tiña que apuntado, porque unha vez que estás aquí tamén me gusta que a xente sepa onde pode ver. Porque te poden ver estos días, tiña que apuntado. 21 de outubro, Teatro Colón da Coruña. Oh, sí. 27 de outubro na Casona en Pontevedra. Sí, señor. É moito traballar isto para unha persona maior, Amigo. Mira, pa aquí, 21 de outubro, Colón da Coruña, 27 de outubro na Casona en Pontevedra, 28 de outubro en Nos Rosales, na Sí, Coruña. a veces fais... Aí que estamos facendo monólogos, Monólogos. pintando a mona. Pintando a mona, xa sabes. Pintando a mona. Provocando. A ti gustan as orquestas? Gustache cantar, sempre che gustou cantar e as orquestas. Te quería facer unha payasada contigo que se me ocurreu platar de nos ensaios. A ver. Sí, ven comigo, un aplauso para Manquiña. Que gustan as orquestas, a verbena, a pachanga. A mí me encanta unha cultura nosa, esa que nos gusta. Póñenche unha cousa. Eu son, por exemplo, da orquesta Los Punters. Vale. Que é unha orquesta. E tú da orquesta Los Players. Los Players. Entonces, eu acabo o meu pase, o meu primer pase, e douche pase a ti no segundo pase. De acordo. E eu fago final de primer pase e tú arranque de segundo pase. A ver como sai. como lle faz. Veña, espera malí e eu douche paso. Vale? Eu son, tú eres os Players. Bueno, se queres ir a Panorama, o País de Noia, meto lucerío e listo. ¿Sabes? Manqui, se queres Panorama, meto máis lucerío. Nada, estamos ben. Vale. Tú eres orquesta de Así, sin ensayar nin nada. sin ensayar ni nada. Vale. Pero a ver como che dá isto de arrancar ca orquesta. Eu estou acabando, vale, final de primer pase. Estou acabando ca canción, ¿no? Última canción estou cantando. Decidí yo en portugués que esté quieto cas paquetas. Vamos alá, estou acabando o primer pase. Pero sigo siendo el rey. Gracias. No, tiene que presentar ainda. Teño que meter yo de buen amigo, Outra vez. Cando te presente xa a los Players, vale? Pero sigo siendo el rey. Bueno amigos, muchas gracias en nombre de la orquesta Los Punters. A continuación vamos a terminar nuestro primer paso y vamos al bar a enchernos. Después ya daremos el segundo pase ya con otra alegría en el cuerpo. Y quiero que reciban con un gran aplauso a estos grandes amigos, nuestros grandes artistas, que son nuestros compañeros y amigos de la orquesta Los Players. Y una
una piedra en el camino. Señor, que mi destino era rodar, rodar. Yo sé que tú me quisiste, pero voy a estar muy triste, pues sé que también llorará. Esto sin ensayar absolutamente nada, ¿eh? Cabrón, Atraco a mano armada. Sí, señor. Vamos a seguir falando. Un aplauso para Manuel Manquiña. Don Manuel Manquiña, que é un señor da interpretación, toma moi en serio esta interpretación. Hai unha imaxe que vimos en Land Rover a tempada pasada de como te preparabas ti no camerino xusto antes de actuar. Hai algo que faz especialmente. ¿Ah, sí? Sí. A ver. Queres que cho recordes? Sí. Vamos a ver esta unha imaxe real dunha sección que tiñamos a tempada pasada, que a sección titulábase con moito cariño Jallejos que podían estar perfectamente no manicomio, pero que non están. Que abreu Manuel Manquiña. E vamos a ver como se prepara 5 minutos antes no camerino, como se prepara Manuel Manquiña para actuar. Atentos. Mira pai, Manuel. Estoume espindo. Vos non o vedes. Que para abajo estoy en pelotas. Calzoncillos me pone cachondo. E a vosotras tamén. Cochinotas de Land Rover. Ahora podemos ver. El tórax masculino. Eso que en playa non fuche moito este ano, verdad? Las playas palmatitas. Marineros non sabemos nadar. Land Rover. Pero que se fala realmente, porque eu recordo que chuvín tamén en Xove, no Festival do Humor de Xove tamén chuvín Sí, unha manía que teño, non sei por qué. para dar Enerxía. para dar enerxía Forza, para o sí. escenario que fai moita falta, sí. Bueno, andas agora cos monólogos e bueno, tamén te vemos en Era Visto. Tamén estamos en Que Era poden Visto. ver ustedes na televisión de Galicia. As noites aí en Era Visto ben tamén, non? Multiplicámonos como podemos, Roberto. Como as cacatúas. Bueno, é unha cousa desesperante. E aínda así non abonda. Mira, non sei se viche o primeiro programa de Land Rover. Nos levamos casi un ano intentando traer a Julio Iglesias de invitado. Pero non sei por qué non quere vir. Non me digas por qué. Cousa extraña. Son cositas. Quere cobrar. Pero onde vamos? Caprichoso. No. Entón, nos do primeiro programa veu Fernando Esteso, conoces? Sí. Ainda vive. Fernando Esteso, e aparte moi bo chaval. Tivo moito éxito, eso. Tuvo moito éxito. Moitísimo éxito. E Fernando Esteso chamamos a Miami, porque Fernando Esteso nos deu aquí unha cousa destas que pasan de repente na televisión, como isto de cantar, nos deu o teléfono da secretaria de Julio Iglesias de Miami, que o tiña el, e chamamos a Miami. Quérelo ver como Por foi a favor. cousa. Porque despois vouche pedir, como tú creo que tes moito... Tes un pequeno problema cas teleoperadoras. Que te teño oído algunha vez, sabes? De que... De que pelexo moito. De que te queres, iso é verdad, que te queres dar de baixa de unha compañía telefónica e non hai maneira. Prácticamente imposible. Non hai maneira. Pode estar 5 horas pegado ao teléfono e din que sí, pero non. Tú, mira, eu levo-me para dar de baixa de Airtel, mira onde vai Airtel, e ainda non me din de baixa de Airtel, ainda estou en Airtel hoxe en día. Pero é verdade. E eu tiño escoitado a ti moitas veces que de falar cas operadoras, porque aparte, dá igual o que digas tú, elas non fan caso. É igual. Van ao seu. O automático. A mí xa me teñen colgado. Teño chegado a dicir, por favor, que se poña un caballero. Non me entendo con vostede.
Porque te lía máis a muller. Me lían. Sin embargo, cunha me dixi tú, a ver, home, sácame de aquí. E parece que me entende mellor. Sí. Sí, que soa mal, pero é así. Pois entonces vouche poñer cando chamou Fernando Esteso a Julio Iglesias e xusto cando acabe voute poñer directamente a ti con Miami para que fales con ela. Miña nai. A ver, Miami. E que lle explique, son Manuel Manquiña... A Julio. Para ver se pode vir Julio Iglesias. Claro, perfecto. Quédate que a copla está moi atento para que vexas como é a rapaza que vai coller o teléfono en Miami. Isto que foi o que fixo Fernando Esteso cando falamos con Miami. Hello. Atento. Gabriela, quería ponerme en contacto con Julio porque tiene mucho interés en que venga aquí al programa y dice, pues a través tuyo, a ver si estamos en directo en pantalla, estamos ahora hablando contigo. Un segundo, todo lo que me estás diciendo lo estoy escribiendo. Madre mía. A ver, escribe esto, David Hasselhoff. Bueno, queríamos saber si había posibilidad de que Julio pues, pudiera venir al programa algún día. Bueno, vamos a transmitir tu mensaje para ver si ese día es posible. Porque hoxe xa nada, ¿no? ¿Me quieres dar tu número de teléfono, por favor? Preferimos que chamen desde aí ustedes, claro, porque nós chamar desde aquí tamén nos supón un gasto. Vale. Espero tu llamada entonces, ¿eh? Bueno, sabes como vai, non? Vamos a ver. A rapaza parece ser a secretaria de Julio Iglesias que apunta todo o que llevas dicindo. Por eso se dice, apunta David Hasselhoff, si tienes lo que... Ben, vámonos poñer en contacto con Miami. Como se chama a rapaza? Gabriela? No, é Gabriela, ou é outra, Daniela. Por lo menos dicir ben o nombre, vale. Sí. Isto é real, chamamos a Miami, a oficina de Julio Iglesias, intenta convencelo, a ver se pode traelo a... a Land Rover. Marcamos o teléfono de Daniela, a oficina Gabriela, ou Rossi. Vale. Bien. Tú di, Gabriela o Rossi. Hola, Gabriela, Rossi. Marcamos número en Miami, que en Miami son ahora... Por la tarde. En Miami, ahora Por la tarde. están vendo cifras y letras ahora. Claro, Está. Miami, Gabriela. O caribeño é lento de movimientos, non? Como non lle poña reggaetón, non andan. O Gabriela o Rossi. Pero que ben sona, Gabri. Xa me apetece. Bueno, chamamos máis tarde, non? Esperamos un pouco e chamamos máis tarde. Non che importa, non? No. Chamamos máis tarde. Bueno, entonces, que parece... Que é iso pon aí No, regalo? se me deixas a min, aproveitando que Miami non está... Eu É que acabo de ver un cartel que pon regalo, Sí, porque é unha cousa que eu quería... Se me deixas. Sí. Se me deixas. Podes entrar, por favor? Os aplausos para Fran. Roberto, cantas veces levo xa habido este programa? 3 ou 4? Si, é verdade que hai que empezar a pagar xa. Hai que empezar a pagar. E sempre me deixaches cantar, que sei que sabes que me gusta cantar. Sempre me deixaches facer o parvo, e agora ainda me deixas facer unha chamada internacional. Así que eu que sei que vas a ir a un sitio onde, por certo, non se pode que vas ir, é dicir, que non vas a estar, para que vexas que aquí te queremos e te recordamos os teus amigos e os teus compañeiros de traballo, quero facerche entrega deste pequeno recordo para que cando marches en ausencia sempre teñas algo presente de min e de aquí. E que aínda que che vaya moi ben, non te esquezas que aquí tes a túa orixe e que sempre volvas porque sempre vamos a estar cos brazos abertos. Está editado.
a Roberto Vilar, piloto de Land Rover, o mellor 4x4 da TVG, Manuel Manquiña, por favor. De pronto, de pronto. Moitas gracias, Manuel Manquiña. Dios mío, Dios mío. ¿Cómo se pode resolver esto? Con Ricardo. Está Ricardo por aí. Adentro, Ricardo. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Hola. ¿Qué tal, Ricardo? Podes sentarvos, podes sentarvos. Séntame aquí. Senta, senta, Tes Ricardo. isto todo feito unha merda, Canto tempo, Ricardo? Xa, canto tempo xa. A verdade que fai tempo, sí. Vouche dar unha sorpresa. Vas chamar a Miami con Manquiña. Polo menos eu chamo, que ti nin chamas, Vas chamar a Miami con Manquiña, pero xusto despois de 3 minutos de publicidade.